Un dos recursos que máis e mellor caracterizan a Galicia é o mar. A mar, que dinos entendidos, é que baña 1.600 km de costa, 144 deles, na provincia de Lugo. A mar e a súa paisaxe protagonizan a 12ª edición dos seminarios de verán sobre a paisaxe, que organizan cada ano o campus de Lugo e o Concello de Guitiriz. Vamos hacia un campus de excelencia, donde queremos ser un referente, non só na en Galicia, sino a nivel nacional e, si podemos, a nivel internacional de campus agroalimentario. E neste campus, pois, lógicamente, está moi acaído a temática que este seminario de verán, a paisaxe. Durante tres días, do 17 ao 19 de xullo, os 60 participantes do curso achegaranse á temática en tres bloques que examinarán a relación entre a paisaxe e o mar desde moi diferentes áreas de coñecemento, con relatorios referidos á xeografía, á bioloxía, ao medio ambiente, ao ocio e ao turismo. Que a universidade, o campus, o que físicamente poda salir e saia, deslocalice o saber, deslocalice a ciencia e o coñecemento. Se aborda un primer bloque sobre a vecindade, que é referente ao litoral. O segundo bloque nos adentramos na profundidade e aí é a zona marítima ya, de lleno, con seus paisaxes submarinos, con seu contenido biológico, etc. E o terceiro bloque sobre a inmensidade, que ya resalta aspectos máis humanísticos, éticos, estéticos, que, bueno, pues se van a plasmar en aspectos literarios. Ademais dos relatorios, o curso complementarase con audiovisuais e coa celebración dun tradicional roteiro polo Concello de Guitiriz.